Begoña Martín Acero naceu en Oviedo, pero por cousas da vida rematou facendo filoloxía galego-portuguesa e foi profesora de lingua e literatura galega. preséntanos agora pois, este libriño titulado Taller de Escritura Creativa, no que fai unha recompilación de exercicios que foi xuntando, digamos, a través da súa experiencia como profesora, pero tamén a través da súa experiencia como organizadora de, de talleres de escritura, de colaboracións eh, con outros compañeiros e compañeiras, cursiños, obradoiros... E pretende ser un libro didáctico dirixido a todas aquelas persoas sin límite de idade que queiran escribir, pero tamén a profesores de lingua que, que poda axudarles no seu traballo do día a día. Así que, taller de escritura creativa de Begoña Martín Acero.